Bos días. Hoxe queremos falar de en que momento os políticos perderon o sentido común e converteron cada proceso administrativo máis ou menos regrado nunha loita política. Desde cando os políticos pensan que hai que manter a tensión dos votantes durante os 4 anos de legislatura ou de mandato. Imos coller un exemplo. Zona residencial tensionada en Santiago de Compostela, aínda que hai moitos máis exemplos, pero en este caso a declaración de zona residencial tensionada pois é un proceso administrativo. Tes que presentar unha documentación que avale que efectivamente esta cidade necesita esa declaración. E despois funcionará mellor, funcionará peor, pero é unha posibilidade de regular a vivenda. Ninguén dúbida de que Santiago precisa de esa declaración. Pois ben, desde o primeiro momento converteuse nunha loita política entre Concello e Xunta con declaracións que ás veces encendían máis aínda a cuestión. Imos por dous exemplos de esta liorta absurda. Antes da negativa da Xunta de Galicia a esa declaración, pedíronlle ao Concello unha reunión e o Concello dixo que non era preciso porque xa presentara toda a documentación. Absurdo, hai que reunirse ás veces que sexa preciso. Pero máis absurdo tamén é o que as posicións da Xunta de Galicia dicían é que vos presentades un portal inmobiliario como datos. Vale, pero na documentación iba tamén os datos do Instituto Galego de Vivenda só. Olvídate do portal inmobiliario e colle só eses, porque con eses só xa chega. É dicir, é manter unha liorta de xeito artificial. Pero onte tiveron unha reunión Concello e Xunta e o absurdo volve a presentarse en riba da mesa. Por qué? Porque a negativa ao requerimento, dicir, cando lle dixeron que non se podía declarar con eso zona residencial dimensionada, coa documentación presentada, resulta que eso non o avalaba ningún informe técnico. É dicir, estálle pedindo a unha administración que presente informes técnicos, pero ti non presentas ningún informe técnico para dicirlle, oye, que non chega o que presentades. É simplemente un papel firmado polo director xeral. Absurdo. Pues algún informe técnico terá que haber ou algunha explicación técnica terá que haber para dar esa negativa. Pero tamén, do outro lado, en aras de conseguir a declaración, que se fai? Bueno, pois dicimos, aínda que desde o IQVS nos piden unha serie de cousas que é ilegal pedilas, nós as vamos a facer. Vamos a dar esa documentación, vamos a quitar o que sobra e poñer o que nos piden, aínda que non sexa legal pedilo. É legal pedilo, por que o das? É dicir, é completamente absurdo. O que é certo é que isto non é de agora. Isto ven desde hai décadas. Isto ven desde hai moito tempo atrás e en algún momento, digo eu, que terase que normalizar a relación entre institucións. Cando comezou a pergeñarse a intermodal, lembramos que as críticas foron brutais, que era un mal acordo, que non iba a chegar, que eso non servía. Bueno, pois aí a temos, está funcionando, no 95% dos casos a intermodal de Santiago funciona e non ten ningún problema. Cando se optou por un modelo novo para sacar adiante a nova depuradora de Santiago, tamén, que era un risco, que ese modelo nunca se probara, que aí está case rematada a primeira fase a punto de entrar en funcionamento dentro de moi pouco. Quero dicir que, ao final, as cousas saen mellor ou peor, unhas veces funcionan mellor ou peor, pero ao final os políticos, a maioría deles, non é unha crítica aos políticos, a maioría deles fan o seu traballo. Ás veces non funcionan, ou ás veces non nos gusta, pero o fan. Entón, que necesidade temos durante os 4 anos de estar completamente en tensión todo o tempo? O último ano antes das eleccións que tes que posicionarte, que tes que dar, que vender o que fixeches, aínda se pode entender, pero que agora é constantemente, todos os días, unha liorta política polas cousas máis nimias ás veces, ou por cousas como esta que están regradas, que non hai moito máis camiño e que non hai moito máis para onde ir. E os medios de comunicación, todos, temos tamén a culpa. Non se pode alugar un tema alá 7 días.
días. Non podemos estar falando da zona residencial tensionada durante 7 días cando o único que hubo foi ao mellor unha pequena declaración ou un pequeno pasiño adiante. Hai máis de 20 concellos na comarca arredor de Compostela que xeran información e non se lles fai apenas caso. Pois non podemos estar 7 días, unha semana, 15 días falando da zona residencial tensionada, falando de se entra en funcionamento ou non a intermodal, falando de etcétera, etcétera, etcétera. É unha cousa que se chama sentido común que en algún momento nos últimos anos, en algún momento, o perdimos todos.